Imaxes como esta volveránse ver esta fin de semana na quinta edición da Ruta dos Lobos na Fonsagrada. A Ruta dos Lobos vai na súa quinta edición, é unha ruta xa plenamente consolidada, é unha ruta con muchísima demanda e é unha ruta que, ademais, do, dese traballo e dese esmerado eh, posta a punto, ten ese valor añadido que é o valor paisajístico, o valor dunha un, terra. Un ano máis, a Fundación TIC da Deputación de Lugo estará a carón do Concello da Fonsagrada co elaboración de audiovisuais e reportaxes. Un equipo de profesionais e bolseiros da Fundación TIC estarán grabando todo o que ali acontece para posteriormente editar ese material audiovisual que contribuirá á promoción dunha das xoias naturais da nosa provincia, a montaña de Lugo. 450 persoas participarán no quinto aniversario desta prova que conta con distintos niveis de dificultade. Temos eh, tres rutas, eh, segundo nivel de dificultade, temos ruta A, ruta B e ruta C. E a ruta A son 57 kilómetros con 2.300 metros de desnivel positivo e a ruta de 43 kilómetros e unha ruta C de 28 kilómetros. As actividades comezarán o Benres coa Lobo Escalada Nocturna. Que temos 60 inscritos, eh, sería, eh, baixamos en saída controlada hasta unha localidade cercana a Fonsagrada, que se chama O Fito, bueno, unha pequena aldea, máis ben. Eh, sería, damos a salida dende ali, e eh, sería subir a Fonsagrada uns 4 km con 300 metros de desnivel positivo. Xa o sábado, os acompañantes poderán facer pola mañá unha visita guiada ao castro de Castañoso e os máis pequenos terán actividades especiais. E pola tarde, en actividades paralelas, temos, eh, como todos os anos, eh, facemos eh, unha gincana para nenos eh, ali na plaza do Concello. A ruta xa consolidada tendo os objetivos fundamentais. En primeiro lugar, a promoción turística, a promoción territorial da Fonsagrada e a súa bisbarra, co tamén perseguimos promover os hábitos saudables entre a poboación, entre os que destaca, evidentemente, a práctica do deporte e, máis significativamente, a práctica do deporte ao aire libre. Sendo o Concello máis grande de Galicia, con prácticamente 440 km cuadrados de territorio, temos menos de 4.000 habitantes, o cual, co cual, pois pues, nesas zonas máis, eh, vou chamar inhóspitas, que non son inóspitas, pois sí menos frecuentadas eh, polo ser humano. Unha oportunidade para chegarse a Fonsagrada e coñecer os fermosos paraxes que esconde a súa contorna.